Compostela, ano 1973. Milleiros de estudantes conforman unha paisaxe urbana con ansias de cambiar o mundo. Os sucesos vividos en Ferrol e Vigo e outras inquedanzas universitarias con apelación antifranquista promoven que a cidade sexa un fervedoiro de actividades sociais, políticas e educativas. A posta en marcha anos atrás da Lei Xeral de Educación dá paso a novas creacións universitarias, creándose en Santiago a Facultade de Filosofía e Ciencias da Educación, na que se integraron as seccións de Filosofía, Pedagogía e Psicoloxía. Nacía a facultade con inmadurez, nacía a facultade con moitas ilusións, nacía nunha sociedade galega e nun clima universitario compostelano con moitas dinámicas, con moito movimento, con, digamos que, fame de innovacións, fame de elementos novos na cultura e na educación, amplio descoñecemento de moitos aspectos do campo pedagóxico, porque o certo é que o profesorado tamén éramos xente nova, xente con unha certa inexperiencia, con a ruptura dunha memoria pedagóxica do tempo republicano, que en todo caso, en algún modo, para nós aproximaba outro amigo e compañeiro meu, Herminio Barreiro, porque, en fin, el tiña 16 anos máis que a min, era fillo de mestres do tempo da República, e o seu criterio e a súa formación, nalgúns aspectos, pois era tamén moi oportuna. A Facultade de Pedagogía era unha facultade recén creada, Filosofía e Ciencias da Educación, e o ambiente que existe é un ambiente claramente marcado pola militancia, pola existencia, polo papel que tiña que xogar o movimento estudiantil naqueles momentos, que era xusto momento antes e momento despois da morte de Franco. Eso marcou moitísimo aquelas generacións, marcoume a min e con seguridade marcou a Xosé, porque eu naquele momento non coñezo a Xosé, coñezo de velo na facultade, da súa actitude tamén militante. Eu sabía que ele estaba no MC en aquel momento, no MCG, nos estábamos en Erga, e naquel momento, digamos que vivíamos unha situación moi sectarizada, pero a vez había unha preocupación xa polos nosos estudios, polo que estábamos estudiando. Non é casualidade que estudiáramos tamén esa carreira, porque había unha vocación, en moitos de nós, en Xosé, evidentemente, e en min tamén, unha vocación social, unha vocación de transformación. En ese contexto onde Xosé, un mozo de 18 anos, empeza a conformar o seu futuro. Os seus anos de estudante no Colexio La Salle procúranlle unha ampla formación, pero os matices chéganlle pola vía familiar e pola súa integración e contactos con grupos de xuventude militante. Eu coñecino, éramos realmente moi novos, nunha célula dunha organización clandestina, unha organización antifranquista de esquerdas, e lóxicamente, ele estaba movido polo que nos movía a todos, que era un desexo de cambiar as cousas, de cambiar a sociedade, un ideal utópico, o que nos movía, pero tamén nos formaba nunha militancia moi rigurosa. Xosé era unha persoa, polo tanto, moi ética, moi riguroso, moi comprometido. As decisións que tomábamos naqueles momentos na clandestinidade eran moi serias, podían ter consecuencias sobre as nosas vidas moi determinantes, era algo realmente serio e grave, o compromiso. Por outro lado, tamén tiñan a vea artística, pois cando propuxen crear un grupo de teatro chamado Pepa Loba, el encontrou aí realmente, eu creo que encontrou unha vocación que non puido desenvolver logo. A militancia como servicio á sociedade, esa era a idea, e Xosé quere poñela en práctica, polo que decide formarse no ámbito educativo. E o ideal que nos movía e que movía el era ese de servir á sociedade, servir á xente, servir ao povo. Era galeguista, indudablemente, como éramos naquele momento, e ademais diso, pois eso, tiña esa ética de servizo á sociedade.
Matricúlase en Ciencias da Educación no ano 1975, rematando a súa formación académica no ano 1980. Son anos dunha gran inquedanza social, política e cultural, nos que afonda nos movementos de renovación pedagóxica. O alumnado de pedagogía había estudiantes absolutamente motivados, absolutamente en disposición de ser esponxas que incorporaban ideas de transformación educativa no escenario da transformación social e da transformación de Galicia e de recuperación tamén dunha Galicia nova. A aprendizaxe da militancia logo se transformou de alguna maneira en compromiso, e ese compromiso social transformouse tamén nunha actitude profesional determinada que tanto se manifestou en Xosé ou tanto se manifestou nunha determinada xeneración pouquiña, e ademais tamén se manifestou en aplicar aquel principio de pensar no global e actuar no local. De fora, de Italia en particular, chegaban ecos de políticas educativas que servían de modelo ás novas corporacións democráticas. Nese marco de cambios, o Concello de Santiago, coa finalidade de abrir posibilidades renovadoras no ámbito educativo, crea a Praza de Pedagogo Municipal. Santiago non era un caso único, era toda España. En aquel momento, todas as alcaldías significativas, bueno, pois vimos a oportunidade de casi cambiar o mundo, creando, decir, as autonomías nas que cría pouca xente, introducíndonos en Europa, ao mesmo tempo a democracia, a Constitución, os concellos, os departamentos de educación. Foi unha xeración volcada, e, por tanto, a política utilizábase para facer cousas, non para impedir que se fagan, que é unha diferencia importante. Logo, o Departamento de Educación era un pouco aquel nexo que necesitábamos para que a transversalidade na idea de cidade, porque a cidade son moitas cousas, a economía, a cultura, a sociedade, e os veciños, son os cidadáns, quen podía establecer un nexo era o mellor instrumento de educación. E veíamos que o proxecto educativo tiña a ventaxa de transmitir a razón e relación entre estes vectores que era necesario poñer en funcionamento. E de aí crease o Departamento de Educación para xustamente xenerar esa transversalidade entre os distintos oficios que supuña estrenar a democracia municipal. Cando se transmitía, por exemplo, un plan xeral, era fundamental o Departamento de Educación, porque, claro, se o plan xeral é nada máis que responde a intereses económicos, vamos perdidos. O plan xeral ten unha filosofía de crecemento, de protección do patrimonio, e esa filosofía hai que transmitir. E, repito, o instrumento da educación, porque a cultura é a chamada a que se impregne toda a actividade humana. Daquela, hai 30, 40 anos, non pasaron. Agora, sigue sendo o mellor instrumento. En esta sociedade que temos ahora tan difícil de entender, estas novas realidades tan complexas, pois evidentemente estamos como en minoría, non? E o egotismo está poñéndose como algo prevalente, importante, non? E un pouco o espírito de colectivo está disminuindo, de sociabilidade, e aí está, volvemos a decir 40 anos despois, aquí temos a educación, aquí temos a cultura. Nese mismo clima, eu tomei contacto con alguna iniciativa de viaxe á UNESCO, por unha parte, por outro, a Italia, reconocendo ali, en Turín directamente, todo o que se estaba realizando desde a administración local, dende o Concello, dende o movimento democrático municipal italiano en relación co movimento de cooperación educativa e a favor da escola. Aquela información que eu trouxen, mas tamén aquela información que se servía a través de cuadernos de pedagogía foi importantísima para falar e poñer en marcha os departamentos municipales de educación. O que ocurriu dende os anos 73-74 en Italia na administración local foi moi importante para o caso español, para o conxunto do caso español, porque hai que decir que funcionou inmediatamente a comunicación entre xentes do Partido Socialista Unificat de Cataluña, o PSUC de Cataluña e Italia, as xentes, por unha parte, do PC, o Partido Comunista Italiano, pero tamén do PC,
e en particular do movimento de cooperación educativa en relación coa pedagogía Freinet. Hai que sinalar que aquilo que en Italia se foi conformando, facer das cidades un gran escenario educativo que une aspectos de educación social coa educación escolar e que fai unha interacción moi viva entre aquilo que ocurre nas escolas e aquilo que ocurre tamén e ten valor educativo e ocurre fora das escolas. Xosé entra a formar parte da plantilla municipal no ano 1984 coa ilusión e a fouteza de iniciar un camiño que en Galicia acababa de iniciarse no Concello de Vigo. Xosé no 84 fai o que quería facer, que é entrar no Concello de Santiago e entra no Concello con muitísima capacidade, muitísima forza. Hai que ter moi en conta novamente o papel daqueles políticos que entendían que había que transformar as cousas e que necesitaban vos técnicos, non técnicos sumisos, sino técnicos que tuveran claras as cousas e que tuveran unha proxección maior que o mero informe técnico. Para entender un pouco a política educativa municipal daquela época e en concreto o papel que xogou Xosé Manuel nela, hai que ter en conta, digo, o contexto temporal, social e político daquela, tendo en conta que acabábase de producir as primeiras eleccións democráticas municipais do ano 79, entón neses anos 80 son os primeiros gobernos democráticos nos concellos galegos en concreto, e tamén é a primeira oportunidade de que forzas políticas progresistas ou de esquerda pois teñan a oportunidade de asumir responsabilidades e de iniciar experiencias novas no goberno local. É unha primeira experiencia democrática que acaba de nacer no ano 79. Non? En ese contexto, moitos gobernos, tanto de forzas progresistas como incluso algúns de dereita, se deron de conta de que os concellos tiñan que xogar un papel novo ou renovado na vida local e na vida social galega. Non? E en ese, digamos, en ese marco é donde se principian os experimentos e as experiencias e os proxectos de crear unha educación a nivel municipal. Non? E aí Xosé Manuel, pois, eu creo que xogou un papel fundamental. Xosé Manuel, digamos, é a alma mater do Departamento de Educación do Concello de Santiago de Compostela. Santiago de Compostela é a capital de Galicia. Créase no contexto de que Xerardo Estévez é o alcalde do Partido Socialista Obrero Español, o concelleiro delegado de Educación é Víctor Ferreira. Son xente moi animosa, son xente moi activa e, digamos que en ese marco Xosé Manuel encontrou, eu creo que, o contexto adecuado para protagonizar o papel fundamental que xogou, digamos, nesa experiencia educativa municipal. Xosé traía unha ampla, era xoven, 20 e poucos anos, unha ampla formación académica, bebía de fontes locais de galegas, da facultade, de persoas como Antón Costa, que eran referentes no sistema educativo xa daquela, bebía de experiencias de fora de Galicia, como podría ser pois as experiencias catalanas en Badalona, no Hospital de Llobregat, e chegaba a cidades como Torino, Bolonia, no? Que eran daquela referentes mundiais no sistema educativo a través de Francesco Tonucci e moitas outras persoas, non? Que traballaban no eido educativo. A actividade é incesante e Xosé, cunha gran capacidade creativa, promove cursos de formación, a creación da aula de educación compensatoria para loitar pola integración dos nenos máis desfavorecidos, programas de actividades para o tempo libre, de equipamentos escolares, preparación de recursos didácticos. Fai unha proposta de traballo no Concello de Santiago que se acepta. E a partir de aí, Xosé é unha auténtica máquina estratégica. Entende perfectamente cara onde hai que ir, vai da man de Víctor Ferreira. Sigo destacando moi importante que no principio destes intervencións municipais en educación sempre hubo unha figura política que non necesariamente estaba no noso camiño,
na nosa visión do que era a educación, pero sí quería entender, entendía e executaba. Traía, ou digamos que a súa intención inicial era o coñecemento sempre, non? Do medio, o coñecemento e o diagnóstico de quen había que coordinar e dirixir as necesidades que tiña a educación naquele momento. E a verdad que leveime unha grande sorpresa porque a partir do momento en que o coñezo, a súa intención era sempre coñecer unha a unha as escolas do municipio, unha a unha as necesidades que tiñan e os distintos membros da comunidade educativa. Coñecino gracias ás colonias de verán, precisamente. Unha das grandes iniciativas que tomou el e o Departamento de Educación e o goberno de Xerardo Estévez e Víctor Ferreira foi crear colonias de verán para os rapaces de Santiago de Compostela, que puderan ir a ver a Ribeira, que puderan pasar o verán na Ribeira do Mar. E aí foi cando eu, por motivos casuais, o conocí. E quedei, a verdade que quedei pasmado, quedei pampo, porque vin unha idea nova, vin concretamente unha idea nova, revolucionaria, aplicada na práctica, e a verdade que a mí me deixou moi gratamente sorprendido. Nos entendíamos, e se entendía tamén, que un funcionario público técnico non pode ser unha persoa que vai por ali a firmar, senón que é unha persoa que aporta valor público. Tamén tiñamos claro outra cousa, que ademais aprendéramos para as oposicións, que era aquilo que decía Garrido Falla, que é a eficacia indiferente. Da igual que en este ano goberno, nós temos que ser eficaces porque estamos cumprindo un servicio público. Compostela convírtese no epicentro das políticas educativas a desenvolver polas administracións municipais en Galicia, irradiando e involucrando a outros concellos galegos. Promóvense percorridos didácticos pola cidade, actividades de animación á lectura, formación para o profesorado en pedagogía da imaxe, actividades de educación ambiental na cidade e na contorna, programas de xogos populares, formación musical e teatral para a mocidade e outras moitas actividades. Para el todo era escola e empezaba conectando con aquela experiencia do mundo rural, empezou a xerar iniciativas de carácter moi transversal. El era un armadanzas, no bo sentido, donde sempre seducía e facía de imán dos distintos elementos da comunidade educativa. Daquela, movimentos de renovación pedagóxica eran moi potentes, sindicatos de ensino eran moi potentes, asociacións de pais e de nais tamén, asociacións de veciños, a dirección dos centros escolares, profesorado, pero digamos que estaban como atomizados. E as intervencións ás veces non eran coordinadas. El sempre, prioritariamente, tendía a unir a posta en común desas necesidades e a partir de aí actuar con propostas moi transversais. A visión del, e en ese aspecto coincidía conmigo, pero evidentemente ele era o foco, digamos, central, era que os concellos tiñan que xogar un papel de prestador de servicios públicos. É dicir, partíamos dunha etapa previa en que os concellos eran unhas entidades meramente burocráticas, pasivas diante da cidadanía, que se limitaban a expedir papéis, a botar asfalto e a poñer puntos de luz, por decirlo de alguma maneira, non? Entón, el e a xeración que el representa, concibe que a administración pública local ten que xogar un papel fundamental na prestación de servicios públicos novos. E un servicio público novo esencial era o educativo, tendo en conta que o eido educativo hasta ese momento era unha competencia prácticamente marxinal dentro da administración pública local, porque o papel fundamental o xogaba o Estado e as autonomías que acababan de nacer, non? Entón, como concebía Xosé eso? Pois eu creo que o concebía como un piar do estado do benestar. É dicir, a educación tiña que ser a ferramenta para conseguir a igualdade de oportunidades dos cidadáns. É dicir, a parte das liberdades democráticas puras, concebíase que a administración pública, en concreto o Concello, tiña que ser o promotor da igualdade, e en este caso concreto do promotor da igualdade de oportunidades dos rapaces que estaban estudiando. Ese era o tema. Todas as actividades que se desenvolvían no Departamento de Educación
co equipo que dicía Xosé Manuel Rodríguez Abella, están interrelacionadas, están todas interconectadas. Pero concretamente había unha que eu axudei a colaborar nela, que era a cidade como un libro aberto, a cidade como un lugar da historia que nos lega unhas testemunhas e que hai que descubrir. Entón, el ofreceu a través do departamento á cidadanía, aos futuros cidadáns galegos, unha política cultural, que era ensinarlles a cidade para que a estimaran, para que a valoraran e para que foran conscientes dese valor que tiñan aí acumulado. Para iso desenvolveu varias actividades, entre elas a publicación dunhas unidades didácticas que se chamaban papeles de educación, outra que depois se chamaba Coñecer a cidade e finalmente outra que se chamaba a Memoria histórica ou algo así. O que se trataba era de que os escolares saíran da escola, saíran dese espacio claustral e poderan percorrer e vivir a cidade. Pero para conocer a cidade hai que amala, hai que interpretala, e por eso el moi habilidosamente formou a uns equipos que eran instruídos por algunhas persoas que tiñan un coñecemento exhaustivo desa cidade. Niso foi moi xeneroso, buscou xente de todos os campos, xente da xeografía, xente da etnografía, xente da música, xente da historia, xente da pedagogía, e que foron elaborando distintas unidades para que a cidadanía pudera ler. E a maiores tamén era consciente do valor da oralidade e que esas persoas explicaran ou fixeran un percorrido mestre que despois os alumnos que tiña ali ou a xente en práctica aproveitaba para distribuir, facerlle entrega aos profesores. Entón, esas unidades didácticas iban acompañadas por uns percorridos pola cidade. Pero, sobre todo, para min o gran valor é que, cando ti divulgas algo, cando ti admiras unha cidade como el lle quería a Santiago e a Compostela en concreto, non? Esa cidade que tiña tanto valor acumulado, e o que fixo foi abrir ese libro para que o léramos e para que a xente fora consciente de ser máis libre e que ao final tivéramos uns cidadáns máis informantes, máis informados e máis amantes de Compostela e de Galicia. Eu creo que Xosé Manuel Rodríguez Abella foi unha persoa pioneira, exemplar nese sentido de ter en conta que o Concello é a entidade máis próxima á poboación, ao conxunto da cidadanía, para a partir de aí poder conseguir que a cidadanía se forme, sobre todo as crianzas, os rapaces máis novos e os rapaces nas diferentes etapas educativas, rapaces e rapazas. Entón, el sempre tivo esa visión como orgullo de Santiago de poder mostrar as potencialidades de Santiago como elemento fundamental de educación, que o Departamento de Educación tiña que cubrir todos os ámbitos e ter esa transversalidade clarísima de falar de temas de literatura, de arte, de economía, de historia, absolutamente de todo, tamén de mostrar con orgullo os propios edificios municipais, desde este Pazo de Raxoi non a outros, ou a ver as posibilidades educativas do Viveiro, por exemplo, que tiña o propio Concello. Entón, é certo que el planificou unha idea de que todo Santiago e todo aquilo que dependese do Concello podía ser unha aula educativa. Eu creo que iso é algo magnífico, creo que é unha idea fantástica, pareceme que nese sentido é como pedagogo pioneiro, unha persoa de referencia e alguén que tiña moi claro que hai que educar na práctica. Eso entronca, eu creo que coas posicións máis vanguardistas a nivel de pedagogía, que sempre falan da necesidade de facer, neste caso desta, podemos decir, a aldea máis grande de Europa, non? Como decía tamén Otero Pedrallo, de facer eso como un campo de experimentación do que poida ser, para que nenos e nenas recibisen unha educación de primeira man. A verdade é que creo que foi un referente e nese sentido coincido coa súa visión de entender o Departamento de Educación como algo transversal que tiña que estar en absolutamente todo e, sobre todo, mostrar con orgullo as potencialidades que tiña Santiago como lugar de aprendizaxe. Cunha gran visión estratégica e unha forte vontade, desde Compostela lévanse adiante importantes proxectos transversais. Esa visión do servicio público, ¿no? De funcionario público, que xunto con esa capacidade estratégica, con esa capacidade de ver e de ser capaz de aplicar políticas educativas e programas educativos concretos en Compostela, e logo outra cousa, a súa capacidade de seducción, que é unha cousa importante. El seducía os
era capaz de transmitir moi ben o que quería facer. E o transmitía e sabía como facelo. Tiña unha grande capacidade para eso. Eso logrou que se consolidase. E hoxe, realmente, e durante moito tempo, o Concello de Santiago foi un concello con un servicio de educación, logo xuventude tamén, consolidado, potente e capaz de establecerse como referente. O seu soño era facer de Santiago unha gran aula aberta e para iso promove a realización do mapa escolar de Compostela. O que sempre tivo como a súa meta profesional, que era a planificación. O mapa escolar de Santiago, que era, igual, el consideraba que igual que había un plano urbanístico, un plano de ordenación urbana, dentro dos concellos decía que tiña que, lóxicamente, existir un plano de ordenación dos centros escolares, é dicir, un mapa escolar onde se detectaran as necesidades e onde se podera, con intervencións administrativas das distintas administracións, se intervira con equidade e con igualdade as necesidades que tiña o sistema daquela, non? Foron innumerables os proxectos que durante eses anos chegaron a ser unha realidade como parte dun programa educativo global. A cultura e a educación sempre traballamos para o porvir. E Xosé era un experto no porvir. No que ten que vir. O que ten que vir é aquilo que aínda podes transformar. Esa idea transformadora que ten a cidade é o porvir. Logo, para quen traballas? Para os xóvenes, que son o porvir deles. Logo, Xosé, repito, era un experto no porvir, como toda aquela corporación. O que nos interesaba era transformar. Ao mesmo tempo que coidar, ao mesmo tempo que respetar o patrimonio, transformar a cidade. En esa combinación entre antes e agora, estaba o despois, que era a mellor forma para que os veciños, os cidadáns, se impregnaran de que Santiago pertence a Europa, por exemplo. Volver a internacionalizar Santiago, con toda Europa. E abrimos as portas a toda Europa. Tens que explicar o que supuxo para Santiago ser o depósito dunha cultura europea. E ese o paso un pouco dos séculos, de 1000 anos de peregrinación. Pero ao mesmo tempo tens que dar o camiño de volta. Eu vou a poñer en relación con Stuttgart, ou con Múnich, ou con Pistoia, ou con calquera cidade, a través de proxectos educativos. Ese foi como naceu, por exemplo, a idea de internacionalizar a cidade e, concretamente, o proxecto Cidade Europea da Cultura no ano 2000. Era incisivo. É dicir, é unha persona constante, unha persona que é sempre un creador de ideas, un home tremendamente positivo, un home tremendamente ben intencionado, un home que para facer moitas cousas é ben, que sempre alegre, sempre con esa sonrisa que tiña, sempre alegre. Logo, claro, era unha persona seductora. Créanse neses anos os premios anuais internacionais de álbumes ilustrados en colaboración coa editorial Calandraca, que atraen á cidade centos de iniciativas de procedencia nacional e internacional. Normalmente na vida vas atopando casi por azar a persoas, non? Neste caso non foi por azar. Sabemos que Xosé Manuel nos buscou a Calandraca, procurou a Calandraca cando aínda éramos unha empresa editorial que acabamos prácticamente de nacer. Traballábamos no ámbito da empresa cultural, pero tamén facíamos cousas dun xeito bastante, eu creo que militantes da cultura, como foi poñer en marcha o Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra. E aí é onde Xosé Manuel, que creo que era unha persoa sempre atenta a todas as cousas que pasaban no país a nivel de cultura e, sobre todo, de educación, mirando cara aos máis pequenos, pois descubriu que estábamos a facer un traballo non só no campo do Salón do Libro, sino tamén de actividades de animación á lectura, e un día pusose en contacto con nós e convidounos a facer algo similar, un proxecto no Concello de Santiago a partir do seu departamento. Nós sabíamos quen era el, sabíamos que había anos que el traballaba tamén facendo cousas nese campo, non? Porque as campañas de animación á lectura e ese intento de promocionar as bibliotecas de barrio xa viñan de mediados dos anos 80, se non me equivoco. E deunos moita confianza, e aí creo que se iniciou algo que non é moi habitual, non? A relación de unha empresa privada e unha institución.
Claro, levamos casi un cuarto de século traballando co Departamento de Educación, foron moitos anos, foron moitas conversas, foi moito traballo, pero creo que foi posible sobre todo porque había un interese común, un obxectivo común, e era levar non só a educación, non só o libro, non só a cultura aos nenos e nenas, sino sobre todo a procura da beleza. Creo que houve apostas, en todo caso, apostas culturais que significan un intercambio de coñecementos e de relacións con distintos povos que son tamén pioneiras e que marcan outra maneira de ser embaixadoras de Santiago no mundo. Por exemplo, todo o que foi o Premio Internacional de Álbuns Ilustrados, non? Creo que foi algo moi pioneiro, que ti poidas ter logo esa reproducción en todas as linguas do Estado, máis o portugués, a verdade é que ao final que fagas algo en 5 linguas, eu creo que é algo moi potente e que dá esa idea que moitas veces desde outras administracións como as do Estado non se fixo, que é apostar polo plurilingüismo e a diversidade como un elemento consustancial partindo sempre do propio. No ano 1993, Compostela incorpórase á Rede Internacional de Cidades Educadoras, o Grupo de Cidade e Patrimonio e anos máis tarde a Rede de Cidades da Infancia. E Xosé participa como ponente en encontros en diversos lugares do Estado español en algúns foros internacionais. Desde a perspectiva de que a educación, desde a administración local, que podía ser un elemento transformador importante, ¿no? Quería poñer o foco de educación, da importancia da educación como algo máis alá do puramente académico, ¿no? De abrir un pouco as portas da administración local para que a cidadanía pudera aproveitar todo o que podía ofrecer a administración, pero tamén aquilo que podía ofrecer a cidade. O tema de cidade educadora, que é un concepto que está moi en boga desde hai varios anos, Xosé, desde o primeiro minuto, suscribiu os principios da Carta de Cidades Educadoras. De feito, Santiago foi unha das impulsoras, unha das cidades impulsoras dese movimento de cidades educadoras desde a súa fundación en 1990 e despois tamén da Rede Estatal de Cidades Educadoras. Ele entendía que a cidade tiña moitísimas posibilidades educativas, era un xestor, ¿no? El non se consideraba, creo que, un pedagogo senso estricto, ¿no? Sino un xestor que permitía organizar de forma integral todo aquilo que había na cidade, pues, desde visitas didácticas a Casa do Concello, a Policía Local, os bombeiros, o Parlamento de Galicia, os museos, as zonas de interese natural, o Parque da Alameda, infinidade de propostas, ¿no? que teñen ese componente didáctico que non estaba sendo aproveitado, ¿no? E entón, pois, el, de alguna maneira, foi quen de coordinar todo iso, poñer a disposición non só equipamentos ou servicios propiamente dependentes do Concello, sino da cidade en xeral, ¿no? Vincular a outras administracións, vincular a entidades e institucións que xa estaban facendo ese labor, pero que non lle estaban dando ese aproveitamento didáctico que podría ser de interese para a comunidade educativa, ¿no? Como integrante do Movemento de Renovación Pedagóxica Nova Escola Galega, que promove os valores educativos dunha educación pública, democrática, laica, innovadora e galeguizada, Xosé contribúe á posta en marcha dos premios Educa Compostela para todos os centros escolares de Galicia. Bueno, pois premios como Educa Compostela, evidentemente, son premios referenciais, ou como decía do álbum internacional, o Premio Internacional de Álbuns Ilustrados. Eu creo que son, iniciativas que ademais a xente, cada vez que ven, recorda a Xosé. Membro activo da Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia, axudou no desenvolvemento de accións moi significativas para a consolidación do galego como lingua de uso na xustiza ou nos corpos e forzas de seguridade en Galicia. O papel de Xosé aí foi tamén un pouco especial, porque a Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística inicialmente éramos funcionarios administrativos puros. Cando digo, pois digo, éramos xuristas, éramos
licenciados en ciencias políticas ou económicas, éramos funcionarios da administración xeral, tanto da administración autonómica como da administración local, e fundamentalmente da administración local, non? Xosé aí xogaba un papel un pouco heterodoxo, porque él era un funcionario especializado, digamos, en materia educativa, que era unha rara avis naquel momento inicial da asociación. En ese aspecto, pois, por un lado, abrirnos a mano de perspectivas aos que puramente éramos xuristas ou administrativos, digamos, abrirnos a mano da perspectivas hacia un eido no que en principio nós non tiñamos moita experiencia ni moita preparación. E, en segundo lugar, Xosé, eu creo que como todos nós daquela, comprendeu que o conseguir que o galego fose a lingua de lingua teórica oficial, a lingua real das administracións públicas, era un tema esencial para o porvir da cultura galega e para o porvir da autonomía política de Galicia. Eu teño de Xosé na memoria feitos que son indelebles porque vivín con el circunstancias que foron moi determinantes para a normalización lingüística. A Xosé incorporou a Asociación de Funcionarios Xaquín Monteagudo, que por entón era secretario xeral do Concello de Santiago, recén incorporado nas eleccións municipais do ano 83 de Xerardo Estévez como alcalde. Pouco a pouco foi como Xosé se vai integrando na Asociación de Funcionarios e vai participando en moitísimas actividades que desenvolve a asociación no ámbito xurídico, no ámbito judicial, no ámbito socioeconómico tamén. Eu sinalaría que un dos feitos máis importantes no que el tivo certo protagonismo, porque participara comigo como presentadores dun acto que non tivera precedentes na historia de Galicia, celebrado no Hostel dos Reis Católicos, onde xuntáramos a 250 uniformados de todas as forzas e corpos de seguridade cos seus xefes ao fronte. Ali presentáramos un libro que se chamaba en galego Con toda a seguridade, un libro moi voluminoso, un libro que fará época na historia de Galicia de normalización lingüística. Desenvolveu unha longa actividade profesional, pois estivo fronte do Departamento de Educación do Concello de Santiago durante 34 anos e baixo a súa tutela formáronse persoas que hoxe continúan un labor iniciado por el. A súa perspectiva do Departamento de Educación era moi moderna xa no seu momento. Quero dicir que eu sigo utilizando moitos dos referentes que me dou Xosé, ou que me proporcionou Xosé a través da práctica, a través da súa experiencia e do que se podía observar do seu traballo, pero tamén el tiña, eu creo que unha perspectiva de xerar profesionais, é dicir, que non é habitual desde un posto de administración. Pero el creo que tiña, e que desde logo con nós que tivo esa actitude moi pedagóxica de orientar como traballar. Xosé miraba moito cara fora, cara a Cataluña sobre todo, cara a Euskadi, que se estaba empezando a traballar con modelo de administración relacional, por exemplo, en liñas de participación cidadá, de coordinación de servicios, de, non sei, cunha serie de elementos de política pública que, como di Carmen, sigue sendo casi modernos. O sea, naquel momento era absolutamente precursor, non? No ano 90, cando se celebra o primeiro Congreso Internacional de Cidades Educadoras en Barcelona, naquel momento, no 91, que entramos nós, Xosé xa estaba traballando con ese proxecto de intentar impulsar a Santiago como cidade educadora. Realmente foi unha persoa precursora en moitísimas cousas, non? E este espazo ou esta conciencia de que o departamento era un espazo de formación tamén para profesionais que estábamos comenzando, pois tamén estaba aí, non? Hai que ter en conta que naquela altura as nosas carreiras non tiñan prácticas profesionais. Había unhas prácticas preprofesionais, acordaste, nunha materia de pedagogía social que coordinaba José Antonio Caride. Naquela altura, pois, chamar a Xosé Manuel aquí á facultade, concretamente a Caride, para preguntarlle se había xente interesada en colaborar.
E fomos varias persoas que estábamos naquela altura iniciando o programa de doutoramento, a formación en doutoramento. Para mí foi, dende logo, unha experiencia increíble, porque me permitiu ver a realidade, tocar a realidade social, a realidade da intervención socioeducativa. E no meu caso concreto, que acabei traballando na facultade, supuxo descubrir, de feito, cambiei o tema de investigación. Eu estaba traballando en temas de historia da educación e a raíz da colaboración co departamento foi Xosé que me suxeriu o tema de tese, foi el que me propuxo traballar en cidades educadoras. E cambiei de tema, cambiei de perspectiva de traballo e unha liña de investigación que se abriu e que se foi sumando con outras investigacións posteriores e unha liña que seguimos tendo no noso grupo de investigación, no grupo de Pedagogía Social e Educación Ambiental, unha liña que ten que ver con cidades e territorios educadores, política pública a nivel sociocomunitario, sobre todo educación, cultura e servicios sociais, o sea que foi un referente fundamental. E implantou unha serie de programas que siguen sendo referente, pero eu creo que máis que os programas que bueno, nós traballamos en concreto en Vivir Santiago, que foi tamén así como un descubrimento para nós, de posta en valor do patrimonio de Santiago, coa escola, de darlle recursos para que realmente os cidadáns se acheguen aos nenos, pero a veces non son nenos, asociacións, etc., se achegasen á cidade, entendesen, é dicir, se sentisen parte da mesma, entendendo como funcionaba e participando da mesma, non? Pero incluso para min creo que máis que eses programas en concreto ou esas actividades ou plans en concreto era esa visión global da cidade, da educación dentro da cidade, da cultura dentro da cidade, do que, bueno, neses momentos non se falaba ou falábase moi pouquiño de plans estratégicos, por exemplo, que son conceptos que despois que agora están moi implantados, non? Pero que empezan a estar realmente implantados agora, pero eu creo que a primeira persoa que me falou de plan estratégico, de como realmente cada unha das partes do concello ou da cidade debían de buscar esa relación para buscar a prosperidade, os servizos aos cidadáns, e que houvese un sentido, eu creo que foi el. Eu creo que o interesante, efectivamente, máis alá da actividade era o sentido que tiña todo aquilo. Non eran actividades puntuais, inconexas, que se lle podían ir ocurrindo en absoluto. É dicir, había unha filosofía de traballo e unha perspectiva clara do que se quería lograr. Ser funcionario supoñía para él aportar valor ao público, en sintonía co esforzo na actividade profesional e traducindo a interese xeral a eficacia no traballo. O logrado por Xosé en Santiago, con moitísima vontade, dedicación e intelixencia, foi realmente extraordinario. Pois Xosé Rodríguez Abella foi unha persoa adiantada ao seu tempo, deses funcionarios públicos que accederon a unha administración como é un concello importante como a de Santiago de Compostela, pero que dentro das innovacións que introduciron levaron con eles tamén a implantación da lingua galega, nun momento en que en Galicia non había aínda tantas administracións como hai hoxe, ou tantas ferramentas normativas ou legislativas para poder impulsar a lingua, dentro do que el fixo que foi levar a pedagogía, a administración local, a facer do Concello de Santiago como unha aula aberta á sociedade, cando en realidade o ensino nesa altura se concibía como algo propio do mundo académico, do mundo das aulas, no? Do sistema educativo. O que fixo Rodríguez Abella foi levar o ámbito da pedagogía a acción divulgativa e a acción da responsabilidade dunha administración local. Esa é a gran innovación que ele introduce, non? Hoxe parece moito máis normal, pero daquela non o era. E dentro dese adiantarse ao seu tempo, como digo, levou tamén a implantación da lingua galega. Ele deuse conta de que todo isto había que facelo con normalidade na lingua que era a normal da poboación a que quería dirixirse e a unha poboación castelán falante a que tamén había que ensinarlle a falar galego ou había que dignificar a lingua nesas accións que o Concello de Santiago estaba levando a cabo. O efecto foi moi positivo, de feito esta iniciativa levou a que moitísima xente coñeceramos xa daquela, nos finais dos anos 80, principios dos anos 90,
esta praxe como un modelo que logo se implantou en moitísimos outros concellos de Galicia. Inda por riba o que nos levou a pensar que o galego debía acompañar a todas estas iniciativas de vanguarda, iniciativas novidosas, máis aínda as que tiñen que ver con un público infantil, juvenil, público familiar, digamos que foi un pioneiro nas políticas levadas a cabo coas familias, non? Que é algo que hoxe estamos falando moito, de que non chega simplemente con dirixirse á cidadanía como persoas individuais, senón que temos que ir a actuar de xeito colectivo, non? Buscando sempre os colectivos, a familia máis importante, e logo tamén accións que teñen que ver coas actividades extraescolares, que teñen que ver co deporte, que teñen que ver co tempo de lecer. Pois ben, Xosé Manuel deuse conta disto, non? E foi, como digo, dos primeiros en facelo e ensinarnos a outros moitos que tivemos a fortuna de tratalo e de analizar e de colaborar mesmo en algunha das accións que levou a cabo dentro do Concello de Santiago, do que aprendemos e do que, el escribiu esa pequena parte da historia da normalización da nosa lingua. Hai que agradecerllelo porque daquela non era nada habitual facelo. Despois tamén tuvo outra cousa moi interesante, que foi que fixo todo isto sin un afán de protagonismo pola súa parte. El levaba a cabo programas, levaba a cabo planificacións, levaba a cabo avaliacións dos seus programas, pero nunca o facía co carácter de proxectarse el como científico ou como estudoso, que o era, e que podía reivindicarse máis neste papel. Sen embargo, puxo todo o seu traballo, todo o seu coñecemento e toda a súa capacidade de cohesión social e de chegar ao pobo ao servizo da función pública que realizaba. Era unha persoa tamén con moita vocación de servizo público, e iso notábase. Como técnico ao frente da reforma da educación, dos servizos de educación en Santiago, pois el foi moi atrevido, moi valente, moi incansable, moi traballador, e o que fixo foi trasladar ali aquela ética de servir a sociedade. El tiña moi claro, había que servir a sociedade galega en concreto, e había que servir a xente. É dicir, defendía o servizo público, a educación como un servizo público, para ele era fundamental. El cría nunha ética do funcionariado e entendía que estaba obligado a servir, a través do traballo de funcionario, a servir a sociedade. Tomaba moi en serio. Amaba a vida e gozaba dela. A música era unha das súas grandes paixóns, primeiro escoitándoa e despois tocándoa. Porque Xosé quería ser músico e ensaiou día tras día ata conseguir tocar o clarinete. A ver, el sempre tivo unha especial querencia polo tema musical, en xeral, non? Sempre, ainda que non practicou de neno, si sempre tivo moitísima vinculación con tema musical, pois a mellor con música tradicional, e despois, xa de adulto, lle encantaba a música clásica. Entonces era moi asiduo a visitar a período de ópera de Coruña, ou cando había aquí no Auditorio de Galicia asistíamos con asiduidade aos concertos do auditorio, e a gran sorpresa foi que un día, xa con 50 e algo de anos, decide formarse e escolle o clarinete. Aquí en casa os meus fillos estudiaba cello, violoncello, e Marcos violín, e el decidiu que o clarinete que era un instrumento que lle apetecía, que lle gustaba, e había o hándicap da linguaxe musical, da aprendizaxe de linguaxe musical que non sabía. E iso é o que tiraba un poquinho máis para atrás. Pero na Escola Municipal de Música había un grupo de alumnos xa maiores, cos que máis ou menos algún xa os coñecía e outros foi coñecendo co día a día da propia escola. Nos visitamos con moita frecuencia a Escola de Música, participamos moi activamente na programación, nos concertos que se organizan cada curso, e entonces aí como coñecemos moito a xente, o alumnado que está na Escola Municipal,
y entonces pues, se deu conta que había alumnos que tamén estaban con dificultades de aprendizaxe de linguaxe musical e era moi simpático velos porque algunhas veces pues non iban a clase e bueno, lles costaba bastante aprender. E bueno, pues al final pues comprou un clarinete. Nos primeiros tempos foi horrible, foi tremendo porque non salía unha nota afinada e o tiñamos relegado pues, ao fondo da casa, no cuarto de baño do fondo, con porta pechada, varias portas intermedias pechadas, para poder facer unha vida relativamente normal, porque aquel ruido era ruido, non era melodía. E co paso do tempo foi moi simpático porque xa foi evolucionando e según foi evolucionando foi acercándose máis a onde estábamos o resto da familia. No ano 2018, con 61 anos de idade, falece por mor dunha longa enfermidade. Na súa lembranza, nese mesmo ano, créase o premio Xosé Manuel Rodríguez Abella, de agrupacións musicais de maiores do Eixo Atlántico, como recoñecemento a unha vida dedicada ao desenvolvemento educativo e á promoción da lingua e da cultura galegas. Non en tanto o impacto da creación do premio en sí, sino o esforzo importante de facer unha mostra musical entre as cidades que forman parte do grupo de Eixo Atlántico, das cidades do noroeste de Galicia e do noroeste de Portugal, e intentando un pouco tamén incidindo no que falábamos antes, non? Desa preocupación de dar oportunidades de formación aos mozos e as mozas no tema musical e de poñelo en valor, dar todo tipo de oportunidades para que tiveran oportunidades de convivencia, ¿no? E non só entre escolas municipais de música, sino tamén entre conservatorios, e buscando esas oportunidades de encontrarse, ¿no? Realmente con Eixo Atlántico o empeño de Xosé non está exclusivamente vinculado ao tema musical, ¿no? Da mostra, que sí que foi un dos grandes impulsores, ¿no? Xunto con os técnicos e as técnicas que forman parte da Comisión de Educación e de Cultura do Eixo Atlántico, sino tamén esa relación, ¿no? Buscar esa relación con Portugal, que é tan importante para nós, ¿no? Como galegos. Nos últimos días da súa vida, un día díxomo, resumindo o que era quen era el, díxome: eu son un durminte. É dicir, estábamos dous antigos militantes, un con outro, e o único que me dixo foi: eu sigo a ser o mesmo de sempre. Sigo a ser o mesmo conspirador, se se quere, militante, ao servizo do público, ao servizo da sociedade. Nunca deixou de ser aquel militante. Xosé era un home bo, dono dunha gran vontade persoal e capacidade de traballo. Un home de acción, un gran seductor na exposición dos seus plantexamentos, un bo xestor que cría nos servicios públicos e nos valores sociais, un apaixoado da educación como instrumento para mellorar a calidade de vida das persoas, un disfrutón da vida, como definen os seus amigos máis íntimos. Igual que era apaixonado do seu traballo, era apasionado con cada cousa que facía. Era un home de paz, de diálogo. Era un activista cultural, era un activista político. Que é unha persoa que deixou pegada. Era moi afable. Riamos moito, claro. Se eu tivera que decir só unha palabra, para mí é unha persona cálida. Eu recordo sobre todo como moi cariñoso, é dicir, moi próximo. Foi un máis que amigo. Era unha persoa, ademais, moi divertida. O irmá que non tiven, non? En última instancia, era unha persona ben intencionada. Un home moi tímido, pero moi afectuoso. Vivía a vida plenamente, disfrutaba de todos os momentos da vida. Que nos complementábamos moito, incluso no persoal, pois tamén no profesional. Creo que conseguimos un tándem bo.